Incrementar a sinalización das vías alternativas, aumentar a presenza da Policía Local e da Garda Civil de Tráfico e mellorar a comunicación aos cidadáns son as tres medidas que se aplicarán cando os asolagamentos obriguen a cortar a PO11 na Avenida de Marín. Sobre todo os camioneiros teñan unha vía máis ou menos dirixida de acceso ao Porto de Vigo, ao Porto de Marín, Pontevedra, e que non se atopen, pois por aí, digamos, dando voltas por estradas que en moitos casos, ademais, pois dificultan outro tipo de tráficos e en moitos casos, ademais, dificulta a súa propia mobilidade, non? Eu creo que é fundamental que os cidadáns teñan coñecemento no tempo máis rápido posible, pois o corte da autovía e tamén a apertura da mesma. Os 3 puntos foron acordados na reunión de hoxe na subdelegación do Goberno. Asistiron os concellos de Pontevedra e Marín e as súas policías locais, o Porto, a Garda Civil de Tráfico, a Axencia Galega de Infraestructuras e a Demarcación de Estradas. Agora serán os técnicos os que pechen as medidas concretas. Sempre, insisto, supeditado a esa reunión dos técnicos que son os que teñen que poñer sobre o papel pois as medidas concretas. Hai dúas posibilidades, a Rúa Manuel de Palacio no caso de Pontevedra e a saída desde a vía, digamos, de circunvalación, a vía rápida. A conclusión da reunión contou co visto bo do Concello de Pontevedra. Iso si, Eva Vilaverde defendeu que estas medidas teñen que ter carácter puntual. Non podemos asumir tráfico pesado na cidade con carácter sistemático, porque aparte, como ben sabedes, ese é o noso primeiro anel da cidade, por Manuel del Palacio, que non podemos bloquear porque tamén dese anel depende o propio funcionamento da cidade. Pola súa banda, a alcaldesa de Marín incidiu na importancia da información e de reforzar a presenza de efectivos, así como de ter unha resposta coordinada entre todos os implicados. El transporte de cualquier persona que en hora punta se dirige a su trabajo con el tiempo medido tiene que saber cuando salga de su casa el tiempo que le va a llevar de ida y vuelta y sobre todo tiene que saber por dónde puede ir. Es una vía que nos comunica con los hospitales de referencia y con los centros de emergencia, es decir, tú no puedes verte en un atasco como el lunes de 1h15 y no poder llegar a la Casa del Mar de Pontevedra. Neste cumio, todas as partes coincidiron a hora de sinalar que manter a actividade normal do Porto de Marín debe ser unha prioridade. Segundo o presidente da Autoridade Portuaria, no momento no que se aplican os cortes da Avenida de Marín, afectan a uns 140 camións. Para que o Porto de Marín siga funcionando, para que siga tendo que lle cheguen ali os transportes nos momentos adecuados, que en canto chegan aquí e eviten pois estes camións realmente, como pasou estes días, pois que queden atascados guiándose por o GPS en certos viales que non estaban preparados pois para que pasasen este tipo de trailers. A pesares da boa sintonía para atopar medidas que palíen os efectos dos cortes na P11, todas as partes insistiron en que o fundamental é reclamar ao Goberno Central unha solución urxente e definitiva que evite o asolagamento desta vía clave.